Hola, 21 días co galego máis quere chegar tamén ás nosas casas. Despois de dar unhas voltiñas, decidimos levar a cabo unha saborosa actividade. Sí, oístes ben, saborosa. Trátase dunha actividade en familia, así que xa sabedes, cantos máis, mellor. Avisados a vos, as avós, os pais, as nais, e todos xuntos poñámonos a traballar e gozar. Pero entón, Uxía, que é o que hai que facer? Pois unha receita lisas para lamber os dedos. Home, non, non lle seamos encomendar que preparen unha que saiba mal, non? É que ti tamén. Meño, deixe de resumar. E imos explicarles o que compre facer. Está ben. O que hai que facer é cociñar en familia. Pero es, o ingrediente máis importante é o galego, imprescindível para que a vosa peperetada veña lévedo. Soa ben, e sabe millor. Escollede o voso prato, o voso preve, a vosa sobremesa favorita. Elaboradea e gravade tanto a preparación como o resultado final. Pero non esquezades que non pode superar os 5 minutos de duración. Logo subidevos o Facebook co cancelo 21 días co galego máis. Tampouco esquezades a referir as vosas receitas cos seguintes ingredientes. As pingas de dozura. Un chisco de paciencia. Unha prestada de agarimo. Unha chá de culleradas ou peiras de autoestima. Unhas migallas de ilusión. E orgullo, orgullo que pida. E logo unha manchea máis.